O fume dun cigarro corrente pode conter ata 4.000 produtos químicos. Segundo un recente estudio italiano, a polución xerada por un cigarro é maior que a dos automóviles diésel. Os cigarros, ademais, son causantes de numerosos incendios. Entre eles están, por suposto, os incendios forestais, no que un só descoido pode facer que medias hectáreas ardan. Desgraciadamente, aínda persiste o hábito de tirar as cabichas polas xanelas dos coches. Na Unión Europea calculase que hai ata 30.000 incendios ao ano, coas súas víctimas mortais, incluindo incendios forestais e de vivendas. Inténtase facer unha modificación das leis para facer cigarros que se apaguen sós. A contaminación comeza desde a mesma planta do tabaco, xa que para a súa conservación fase uso de moitos pesticidas e químicos que tamén están para evitar sustancias perxudiciais á capa do ozono. Ademais, para fabricar un cigarro foi feito un gran número de árbores e os filtros dos cigarros non son biodegradables e acaban no chan, posto que moitas das persoas que fuman na rúa siguen arroxando as cabichas ao chan.